Pois veño porque me interesa que os partidos políticos que nos gobernan escoiten a voz dos que traballamos, ¿no? O sea, os que se está falando moito de a xente que hai unha pobreza no que non traballa, pero está ocurrindo que tamén está vendo pobreza no que traballa. Entón, pois a verdad, de que vale. De cara aos municipales, penso que hai que facer un traballo grande. O BNG debería de facer un traballo grande. O BNG debería de abrirse un pouquiño. A mí me parece necesario que haya xente do pobo que mire polo pobo. Cada un tenga os seus intereses. Xa miramos ahora mesmo en Cataluña que ten os del. En Euskadi levamos un montón de tempo mirando que teñen os deles. En Madrid mismo teñen os deles. E aquí nunca habéis dúbida que temos que mirar polos nosos. Nos temos o sector naval concretamente ahora mismo que autótono é de aquí, non é de Madrid, nin é de Cataluña. É de aquí, hai que defendelo. Esas voces son as que teñen que defender ese tema. No BNG ten que ser capaz de que a xente que leva a estes intros facela participar e ao mesmo tempo que esa xente faga participar a outra xente, polo menos os máis achegados, para multiplicarse. Eso é o importante.